Un ano máis, o Trail Concello de Arteixo organizado pola Asociación Deportiva Garnachas foi un éxito de participación e de organización. Máis de 300 persoas se inscribiron na carreira para disputar algunha das dúas modalidades do trail, o formato curto de 18 km ou a sección longa de 28. A climatoloxía, que auguraba unha mañá complicada con previsión de frío e choiva, respectou a carreira e o circuito moi duro e técnico mantívose en bastante bo estado. Ás 9:30 tiña lugar a saída do trail longo e rapidamente se destacou un primeiro grupo de 10 unidades guiado por Fernando Arca, Cancelo e Luís Calvo. O ritmo da cabeza mantíñase e a distancia do trío comezou a crecer. Mentres, na categoría feminina, Sonia Botana marchaba en primeira posición, arroupada no groso do pelotón, seguida moi de preto por Aida García. Na metade do percorrido, e despois de dúas duras subidas ao monte de Santa Locaia e ao monte Carboeiro, Arca e Calvo marcaban diferenzas moi claras con Cancelo, que se mantiña en terceira posición, seguido moi de preto por Martín Lestón e Estíbel Martínez. Na categoría feminina, os postos seguían estables, con Sonia de primeira, Aida segunda a 3 minutos e Julija Netsiarovicnes de terceira. Ao outro lado do Val de Loureda e a 5 km de meta, a carreira estaba no aire, pois mentres os dous de cabeza pelexaban por gañar, Martínez, Lestón e Cancelo pelexaban polo terceiro posto en menos de 30 segundos, que finalmente se decantaría a prol de Martín Lestón. Ao final, Luís Calvo obtivo o primeiro posto, seguido por Fernando Arca, e o Garnacha Lestón completou o podio. No podium feminino mantiveronse as posicións con Sonia Botana de campiona, seguida de Aida García e Julija. É de destacar a labor de Geli López e Tina Formoso, que completaron o cartel de deportistas femeninas que conseguiron rematar a proba. Ás 10:30 arrincaba o trail curto, onde Víctor Cousillas foi o gran dominador. Cunha saída moi forte cun alto ritmo de carreira, marcou o mellor rexistro histórico nesta proba. Por detrás, César Rodríguez e Carlos Bardanca loitaron por acadar a segunda posición. Se a victoria na carreira masculina foi pouco disputada, a feminina foi moi intensa. Iria Soto, Balbina Tarrío e Isabel Ajuste chegaron aos últimos quilómetros en menos de un minuto e ao final foi Balbina a que conseguiu a primeira posición, Iria Soto a segunda e Isabel Ajuste a terceira.